Hola. Hola, hola, hola. Hola, amiguinhas das Terras do Salnés. Amiguinhas e amiguinhos da comarca, das Terras de Sanxenxo. Estou no Piñeiral de Montalvo. E sabedes quen sou, verdad? Quen chega polo Nadal? O señor Apalpador. Pandigueiro o Apalpabarrigas. Dende as montañas galegas, do Courel, dos Ancares e das Terras de Manzaneda. Este ano quero vos traer un agasallo moi importante. Este ano imos cambiar, imos agasallar cousas inmateriais. Imos agasallar verbas, como fervenza, teixo, como teixugo, aciñeira, cibro, vidueira, piñeiro. Ou tamén fervenza, ou espazos singulares e máxicos. Temos que coñecer e querer a natureza. E eu, como apalpador, sempre vos digo o mesmo. Se a saúde queremos cuidar, lembrade, man cada unha súa barriguinha e decide comigo, o que me estáis escutando. A palpa barriga son, a palpo a barriga camiña a man, e traio castañas asadas as nenas e nenos que comen san. Moita froita e verdura, sí. Zumiños e leite dos gandeiros do país, tamén. Moitos caldiños de cenoura, moita sopa tamén, E como non, que alimenta máis que un conto? Pois imos a un conto logo. En principio éramos nós, as árbores. E despois chegastes vos, os humanos. No principio convivimos. Nós éramos sombra e vos erades poesía, como Rosalía. Humanos e árbores abrazábamonos. Mas os humanos, algúns deles, queimáronos e taláronos. E as árbores choraron, ata que os nenos de Sanxenxo quedaron dormidos debaixo dos piñeiros de Montalvo. E as árbores entraron no seu corazón. Cando espertaron, xa non eran nenos, eran árbores. E todo o mundo, cando viu as nenas e nenos de Sanxenxo plantados, decidiron plantarse. E todo o mundo era árbores, e deixaban de mancar a terra, e cuidaban da saúde. Bo Nadal, pero tamén bo Nadal musical, que teño un derradeiro agasallo para vos. Xa vos que teño o corazón do apalpador e un peitoque. Ai, vou me despedir tocando este peitoque de teixo. Ai, pero que tamén o burro quere despedirse. Caramulo, burriño, dille adeus ás nenas e nenos. Bo ano novo, feliz Nadal.